Noia contará cun gran centro de saúde que dará servizo a toda a comarca. Así, lle lo comunicou o presidente da Xunta Alberto Núñez Feijo ao alcalde Santiago Freire. O presidente da Xunta Alberto Núñez Feijo abordou co alcalde de Noia, Santiago Freire, os proxetos clave para o cocello, entros que destaca a construcción dun novo centro de saúde que dará servizos a máis de 32.000 veciños da comarca. Ao respecto, Feijó valorou que o Concello se comprometa a xestionar a parcela e salientou que a Administración Autonómica licitará o proxeto constructivo de forma simultánea ao proceso de cesión, co de asilizar esta infraestructura que terá un custo de 3 millóns de euros un centro de saúde que vai a supoñer un investimento por parte da, da Xunta de Galicia de prácticamente 3 millóns de euros e que supón e, crear un, un centro que poida dar servicio a 32.000 habitantes da, da comarca que englobaría os concellos de eh, Porto do Son, Outes, Lousame e Noia que tería unha superficie construída de prácticamente preto de 3000 metros cuadrados, de tal xeito eh que permitise incorporar eh pois, todos os servizos actualizados de radioloxía, diagnóstico, laboratorio e demais e, con con unha ampliación das distintas eh salas de consultas das distintas eh unidades, eh tamén do punto de atención continuada e demais. Esta eh esta, digamos, eh inversión ou este compromiso de investimento eh ven determinado porque se levaban feitas xa unha serie de xestións tanto co coa Consellería eh co anterior conselleiro e co actual e co propio presidente da Xunta para e, apostar por por un investimento que consideramos e, necesario, dado que no seu día se analizou a posibilidade de, de facer unha ampliación do centro de saúde existente, pero eh estaba e, limitado pola polas características da parcela e tamén limitado eh, porque nese edificio se comparten eh, outras actividades. O Concello de Noia contempla unha parcela na zona de San Lázaro como o lugar máis idóneo para establecer esta infraestructura. O alcalde explicou que se continuará co servizo no centro de saúde actual ata que o novo esté rematado e permita o traslado dos novos servizos ao novo espazo entendíamos que eh, era preferible optar por a construción dun novo edificio. e eh, eso permite tamén que se poda prestar a atención sanitaria durante o tempo que, que dure a construción do mesmo no, no edificio actual e unha vez que estén rematadas as obras e que este eh, para, para a disposición dos usuarios pois que se poda facer o traslado deses sanitarios e de todo de todo que é eh, a red asistencial e demais a ubicación eh, que abordamos co presidente é eh, poñer a disposición unha parcela de titularidade municipal, unha parcela que se atopa na zona próxima ao campo de fútbol de San Lázaro esa parcela está integrada dentro da unidade de actuación número 3 E, e vais a facer e, en paralelo a tramitación e a posta a disposición desa de, de parcela por parte do Concello e tamén estamos e, facendo xestións para e, poder adquirir máis superficie nesa zona para ter unha, unha maior disponibilidade. E, é unha parcela que ten unha edificabilidade de prácticamente 3.500 metros cuadrados. Durante a reunión na que tamén estivo presente a Concelleira de Economía, Facenda e Deportes, Laura Salgado, Feijo referiuse tamén ao proxeto para converter un antigo estaleiro situado en Abruñeiras nun edificio de usos náuticos deportivos. Así mesmo, ambos avaliaron o plan de saneamento que se elaborou o objetivo de realizar unha radiografía completa do sistema de saneamento do municipio, a posibilidade de levar a cabo a construcción dunha nova edar, así como as obras de mellora do sistema de abastecemento que contarán cun investimento de case un millón de euros. No tocante a COVID, Feijó salientou que dentro inicio da pandemia no marco do plan de reactivación posto en marcha pola xunta. Activáronse diversas liñas de asudas, das que se beneficiaron máis de 30 empresas do municipio.